I'm coming to London. Heavy. Hoxe viaxamos a Gomera. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo. Saúdos, que tal, lamonciños? Isto é Lambóns de viaxe, o programa de viaxes da Radio Galega. Por diante temos 54 minutos para falar das vosas viaxes, das vosas aventuras. Nesta ocasión, dunha viaxe a Gomera. Eu creo que é a primeira vez que viaxamos directamente a un destino insular e español, dedicándolle un programa enteiro. O que pasa que nesta ocasión ten unha intrahistoria moi divertida, moi boa, moi profunda, que vainos dar o motivo claro de por que estamos nese lugar. Vainos contar nosa compañeira Aldara Dieguez. Que tal, Aldara? Moi boas noites. Que tal? O motivo de por que falamos hoxe da Gomera. O motivo principal é que un traballo de TFG que fixeches para a facultade converteuse despois nun podcast super chulo. Contanos basicamente a historia. Bueno, pois eu estaba en Italia, todo empezou, eu estaba viaxando por Italia, eran as eleccións italianas, ala. Eu estaba con uns colegas italianos que fixeran un curso da Unión Europea e me dicían que non ian ir votar, que estaban fartos e tal. E ao final gañou Giorgia Meloni nesas eleccións. Cadrou que a miña parella veu traballar a La Gomera ese ano e un día, pois falando, díxome: mira, sabes que o pai de Giorgia Meloni estivo vivindo aquí en La Gomera? Montou a única discoteca que tiñan aquí. E, bueno, a xente aquí recorda todo o mundo o coñece, e, bueno, ao final, pois mira, foi cachado, transportando unha tonelada e media de hachís, e marchou para a cárcere, non? Entón, eu, pois, quedei atónita, como é posible que o pai de Giorgia Meloni, pois, vivira en España, en La Gomera, e, ademais, pois, fora narcotraficante. E dixen, bueno, pois marcho para ali, e este vai ser o meu TFG, vou facer un podcast, estiven ali un mes, pois entrevistando xente. O sea, ao final é que é unha illa moi pequena, entón todo o mundo se coñece. O sea, a capital é do tamaño de Caldas de Reis e despois é que o resto é auga. Entón, pois todo o mundo se coñece, todo o mundo recordaba e pois puiden entrevistar a un montón de veciños que, bueno, que me construíron un pouco a historia del dende as súas luces, as súas sombras, bueno, a seu impacto en La Gomera e despois, pois, lóxicamente, os seus negocios un pouquiño máis turbios. Pois con Aldara Dieguez imos ver hoxe esa historia que nos vai partir claramente esta viaxe, porque ten claramente unha motivación que é un pouco indagar nesta historia fabulosa, que dá para facer un argumento de serie do estilo de rabo de peixe, fariña mesturado con hierro. Bueno, se alguén está escoitando vai flipar, porque ten toda a pinta, todos os ingredientes para ser unha serie brutal. O que nos vai contar hoxe Aldara sobre o pai de Giorgia Meloni e a súa aventura, por chamarlo de algún xeito, a súa aventura delictiva en a Gomera. Pero antes, por suposto, tamén falaremos do que se pode facer se algún de nós quere ir ata esta maravillosa illa nas Canarias. Dani, que podemos comentar? Pois os romanos coñecían esta illa volcánica como Iunonia e tamén se lle chamou Illa Colombina. É unha das 8 illas do arquipélago canario e pertence á provincia de Santa Cruz de Tenerife. Probablemente o seu nome veña da tribu berebere dos Gomada na rexión de Xaxuén, no norte de Marrocos. Foi declarada reserva da biosfera no ano 2012, ten 22.000 habitantes repartidos en 6 municipios e a súa capital é San Sebastián de la Gomera. Ten aproximadamente a mesma superficie que o concello de Vilalba. Ten o Parque Nacional de Garajonai, que é Patrimonio da Humanidade. Ten aeroporto, pero a pista é tan pequena que en principio só pode operar con voos insulares. Teñen históricamente a fama de ser un pobo inconformista e rebelde. A economía basease nun turismo non masificado de excursionismo, pesca, ciclismo de montaña. É coñecida polo silvo gomero ou asubío gomero. Foi considerado de interese, atención, polo Dr. Lawrence Doyle do Instituto SETI. Só é o Instituto SETI. O Instituto SETI é unha institución que está buscando vida fora do planeta. Entón, nese estudio considera o silvo gomero como lingua animal e hipotética
de linguas extraterrestres debido á súa capacidade para codificar naturalmente a linguaxe dun modo distinto aos idiomas humanos comuns. En todo caso, forma parte da lista representativa do patrimonio cultural inmaterial da humanidade. Isto que escutábamos era o silbo gomero, que realmente é unha linguaxe, seguro que en algún momento o vistes en televisión ou na radio como xuntan a dúas persoas da Gomera e lles din, como se diría isto? Empezan a falar dun sitio Pero ao outro. a unhas distancias... Sí, pero a unhas distancias que flipas, e din, atópame tal cousa, que tal cousa, e empezan a subiar así. En teoría enténdense, porque tampouco sabemos, tampouco sei se non está pactado de antes, pero quero pensar que é verdade, sí, claro. Ajá. Vale, famosos da Gomera, aparte do pai da primeira ministra de Italia, pois atopei poucos. Basicamente Pedro García Cabrera, que é un poeta da xeración do 27. Ah, claro. Pois non falaremos tanto De poesía. Claro, de poesía. Sí que falaremos de... Como dicimos? Porque narco é moi heavy, non? Para o pai de... Carallo, o que heavy unha tonelada. Sí, Claro, é super narco. A ver, as Sí. cousas como son, unha Vale. tonelada e media no ano 91 non é o Son mismo que agora. tocho, sí, son tocho. Veña, pois hoxe vamos falar de narcotráfico e a Gomera, coa historia que nos trae Aldara Dieguez, a historia do pai de Giorgia Meloni, que é o que nos vale de motivo para viaxar hoxe ata La Gomera. Isto é Lambóns de Viaxe, capítulo 118, comezamos. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo. Volvió a estudiar en Colombia, la isla sin nada que hacer. El año se le hizo largo, estudió y cumplir su deber. En llamada a su amiga le dice que este verano es pa' beber. Solo quiere salir y de nadie depender. Hasta que me conoció, ella no se lo esperaba. La vi entrando en la disco, me devolvió la mirada. Sonrisita nerviosa, entre besos se enfadaba. Se le escapó un te quiero a la que no quería nada. Hasta que me conoció, ella no se lo esperaba. La vi entrando en la disco, E coa música de Colombia de Quevedo, que agora mesmo hai bastantes cantantes, non? Que están sonando un montón en Canarias, pero bueno, Quevedo desde aí un aniño e pico, o tipo non lle vai mal, non lle vai Oye, mal. que a canción chamase Columbia e imos falar da illa colombina, Mira, ti, que casualidades. Sí, creo que Que non se ben decía fiado. sí, claro. Facemos como antes co Silvo Gomero. Se queres que che diga que cuadrou, pero creo que a letra non vai deso, pero Cachis. podría ser. Sabedes que neste capítulo 118, como dicíamos na introducción deste programa, estamos falando con Aldara Dieguez, que é compañeira aquí da Televisión de Galicia, e que un traballo do TFG que fixo para a facultade acabouse convertendo nun podcast super divertido sobre a historia, super entretido sobre a historia do pai da primeira ministra italiana, Giorgia Meloni, que pasou moito tempo na Gomera e sobre iso vamos a falar un poquinho nesta primeira parte da entrevista. Primeiro, o podcast. Aldara, chámase Meloni, un marqués en La Gomera. Un marqués na Gomera, vale. É un titular informativo, é dicir, era un marqués realmente ali, non? Vivía como un marqués, non? É un xogo de palabras porque el ali montou dous negocios. Montou a discoteca, a única que tiñan, que en canto pechou, quedaron sin ela. O sea, non é rentable poñer unha discoteca en La Gomera. El puxo a súa un pouco para blanquear cartos, digamos. E tiña a súa discoteca, a Finfan, e por outro lado un restaurante de alta clase. El era moi fanático da cociña, Franco Meloni, tamén chamado, e montou un restaurante de alta clase, o Marqués de Oristano, non? Por eso o podcast é Meloni, un marqués en La Gomera. El viviu como un marqués e ademais pois é o seu restaurante, o Marqués de Oristano. Agora están completamente relacionados porque Giorgia Meloni está en primeira liña de actualidade casi todos os días, moito máis en Italia, pero realmente a historia que os une os dous non ten moito que ver coa Gomera. Realmente parece máis que o seu pai acabou fuxindo ou marchando un pouco de maneira forzada ata a Gomera, non? Sí, el
digamos que, bueno, escapou, el buscaba un lugar onde pasar un pouco desapercibido, non? Por iso chegou a La Gomera precisamente escapando un pouco desa supervisión italiana que xa o tiña no punto de mira por, bueno, pois por actuacións anteriores, non? E, ainda así, Giorgia Meloni veraneou en La Gomera ata os 11 anos. Todos os veráns iba ali a pasar unhas semanas co seu pai. Ela en todas as entrevistas di que o pai abandonou os 2 anos, que ela creceu sola nunha familia de mulleres. É certo, pasaba a maior parte do ano coa súa irmá e coa súa nai, pero tamén é verdade que adoita evitar dicir Giorgia Meloni que ela pasou ata os 11 anos pois os seus veráns en La Gomera. De feito, ten un dos momentos máis famosos de Giorgia Meloni aquí en España nun meeting de Vox, non? Falando moi exacerbada ela nun fluido español. Por que sabe español, home? Pois porque estivo aquí e aprendeu español como unha canaria tostada máis, non? Como di unha das persoas que entrevisto no podcast. E que nos podes contar de... Claro, porque evidentemente non vamos facer spoiler do teu podcast, que como dicíamos antes está en un montón de plataformas, se pode escoitar xa por fin, parabéns por esa parte, por converter unha historia que simplemente comeza como un traballo de facultade nun produto profesional e que escoita moita xente. Entre eles estou fiando moitas cousas, pero por exemplo Dani, de maneira completamente orgánica, chegou a ese podcast. Eu cheguei no meu traballo de fin de grao, investigando sobre podcast, cheguei o dela, antes de que se convertira no produto, cando era só un traballo. Eso sí que é orgánico, porque Dani encontrou o podcast de Aldara sobre o pai de Giorgia Meloni cando todavía estaba nun drive. Publicar. Exactamente. Era un drive público, non estaba publicado en ningún lado, pero eu dinlle e papeime todos así, vamos, boados, porque o certo que está moi ben contado todo, moi ben ambientado, claro, ese rollo mafioso tamén, ese pouso mafioso está aí. O certo que eso que decías ti de que podía ser un capítulo de Fariña, Hierro ou calquera destas series un pouco escuras, encaixa perfectamente co perfil deste home e co podcast e a narrativa que utilizou Aldara no caso do podcast. E iso que vamos a topar no teu podcast, que eu espero que moita xente poida escoitalo, porque cando alguén ya pon toda a paixón nun produto, pois merece, e encima é bo, merece que polo menos poidan ter a oportunidade de escoitalo. Pero neste programa sí que me gustaría que polo menos ti nos contes de maneira totalmente espontánea un pouco do que é a historia, do que contas no podcast, sobre todo centrado en dúas cousas, en por que sucede que alguén que despois vai ser o pai da persoa máis importante agora mesmo neste momento en Italia, alguén que está fuxindo, por que se atopa o ecosistema perfecto para aguantar aí moitísimos anos, porque estivo moitísimos anos facendo falcatruadas das súas e vivindo realmente super ben, agochado do que el quería fuxir. Por que todo conflúe na Gomera? Pois mira, eu creo que a Gomera é un lugar moi difícil de vixilar, non? Ao final é un espazo que ten pois moitos barrancos, moitos cantís, unhas praias de pedra. Entonces, claro, era un lugar, bueno, con moi pouca vixilancia. Ao final as Illas Canarias, non? Que, vale, tes Gran Canaria, tes Tenerife, son moi grandes, moi turísticas, pero as outras son moito máis difíciles de vixilar, vive moi pouquiña población ali. Ao final é un lugar moi, bueno, moi interesante para pasar desapercibido, non? E en ese sentido, pois a Franco Meloni veulle moi ben. Eu no podcast tamén investigo moito, por exemplo, no caso de Al Capone. Al Capone, cando estaba fuxido en Estados Unidos, marcha a unha illa, creo que era San John en Canadá, e funda ali nunha illa tamén moi pequeniña, pois unha discoteca, bueno, é un lugar, digamos, de tráfico de mariñeiros, onde podía, digamos, mover un pouco, pois, a droga sen chamar moito a atención, sen irse a un porto grande, non? Entonces, bueno, facemos un par de paralelismos no podcast tamén cos narcos galegos que aparecen, e en ese sentido Canarias cumple moi ben. É unha porta de entrada a Europa, digamos, de Latinoamérica. Emprendedores narcos, se queredes emprender. Sí, sí. Hai un cursillo boísimo neste podcast, podedelo ver, se vos interesa a historia, podedelo ver se queredes facer carreira no mundo, porque tamén hai unhas explicacións moi interesantes que, espero que hoxe na tua sección traes unha aplicación de illas susceptibles de, non? Para narcotraficar, non? No. Hai narco, a aplicación hai narco ainda non a teño instalada. Vaya. Estaría guai. Bueno, entón, confluimos en que a Gomera é un bo espacio, simplemente, aínda que a priori pode un pensar, bueno, é que nunha illa tan pequena non podes escapar,
pero mellor é que tamén ninguén che vai buscar ali, non? Claro. O sea, é unha illa que te van no 74 non tiña barco ao exterior. O sea, a xente se quería ir a Tenerife, tiña que ir nun barco privado seu, nunha lanchiña, no que fora. Ata que ano dis? Ata o 74. Ostras. É que hai poquísimo, quero dicir, o aeroporto que ti dis, ademais de un aeroporto que dá risa, que ten unha pista super pequena que a xente cando aterriza di que parece que vai caer no mar, é que un aeroporto super recente tamén, que se estrenou, bueno, non sei, haberá 20 anos, unha cousa así. O sea, era unha illa que está moi incomunicada xa de maneira natural, non? De verdade que non... Eu flipei, porque eu estivera moito en Gran Canaria, pero é un concepto diferente. É un lugar tan bonito e tan aillado que dis, como é posible que ninguén coñeza este tesouro natural aquí, non? Esta historia que nos contas de Franco Meloni, o pai de Giorgia Meloni, que fuxiu porque o estaban perseguindo xa prácticamente en Italia, acabou estando moitos anos na Gomera e acabou, como dis ti, vivindo como un marqués nesta illa. Como se pode vivir como un marqués? Como fixo? Como é un pouco a trayectoria, se nos pode resumir, para poder vivir como un marqués na Gomera, nun sitio que a nivel comercial, polo que comentas, tampouco era o sitio máis turístico do mundo, poñendo simplemente unha discoteca e un bo restaurante? Bueno, creo que foi pioneiro, non? Se hai 0 servicios, se montas un, pois lógicamente un éxito, non? O que se decía del... Claro, eu fui unha illa pensando en construir a historia dunha mala persoa, dun narcotraficante, dun pai que abandonara a filla, un pouco do que vías na prensa. E eu cando cheguei atopei que todo o mundo quere, non? Sorprendeume moito que a xente falábame maravillas. Tes un dilema moral nun momento cando porque acabas de admitir que e é moi habitual, é moito máis do que pensamos cando un afronta algo desde unha perspectiva xornalística. É moi complicado non facerse unha idea previa. Sí. E máis nun caso no que todas as connotacións son negativas, que é o narcotráfico, a delincuencia é negativo. Cando vas ali ves que a percepción é positiva, que tiveches algún conflito moral a hora de contalo, ou como reacciona un para poder contar de maneira honesta o que percibe? Pois eu supoño que contando todo, non? Contando bo e contando malo, e poñendo na boca dos veciños o bo e o malo. É dicir, sí que tive moito conflicto, sobre todo a hora de contar o malo, pensaba, este veciño que entrevistei, que é o seu amigo da alma, que me falou tan ben das noites que pasaban xuntos, como se vai tomar este podcast, non? Pero ao final, bueno, creo que o bonito das persoas é que non hai xente mala e xente boa per se, non? Que todos somos pois unha escala de grises. E creo que o bonito tamén desta historia é que Franco Meloni é unha persona moi gris en ese sentido, moi que non sabe se é bo, se é malo, se é blanco, se é negro, que é unha persona que dis como pode ter tantas caras, non? Como pode ter esa cara mafiosa por un lado, pero por outro, pois iso, abrir os dous únicos sitios, dous sitios que tiveron un éxito brutal na illa e que todo o mundo quería, non? Unha persona... Por exemplo, unha das historias que conto no podcast, non? É un veciño que atopándose fatal de pedras do riñón e que iba ao médico e non lle solucionaban, Franco tirou dos seus contactos e das súas influencias para chamar a un dos médicos máis famosos de Tenerife, dunha clínica super elitista, para que viñera e atendera de gratis, non? Pois a este veciño que non lle debía nada, que a única relación que tiña con él era que a súa tía lle levaba espaguetis a casa. Para un italiano eso pode ser algo moi importante. Sí, bueno, a verdad é unha persona moi agradecida, non? Pero sí, quero decir, unha persona que do mesmo xeito que podía facer o mal na illa repercutía o positivo, non? E, bueno, iso é algo que me chamou moito a atención. Das intrahistorias que temos no teu podcast que fala de Franco Meloni, que viviu como un marqués na Gomera, se nos tes que destacar as 3 anécdotas ou historias ou intrahistorias puntuais que máis nos van chamar a atención, cales serían? Pois mira, eu creo que algo moi interesante, por exemplo, é a historia do alcalde. O alcalde da Gomera nos anos 80, nese momento, era unha persona, moi xoven, que trouxo internet á illa, que foi como das persoas que empezou, non o internet que non existía, pero como das persoas que trouxo figuradamente, non? Pois o progreso á illa, unha persona moi querida. E foi unha persoa que acabou coa súa carreira política porque precisamente no Marqués de Oristano se celebraba un acto do PP, un acto das eleccións, e este alcalde era do PSOE, pois apareceu despois dunha noite de festa con Francesco Meloni ás 12 da mañá, que viña de trasnoitado, e comezou a cantar o Cara ao Sol. Estando completamente fora de sí e claro, todo o mundo dicía, este alcalde o que pasa é que se xuntou con
con Franco Meloni, non? Todo o mundo pois xa enseguida relacionou e ali rematou a carreira profesional e a Non veces... había redes sociais daquela. Non había redes sociais, non, pero correuse a voz, vamos, moi claramente. E claro, isto, por exemplo, mostra como Franco Meloni se levaba moito coas altos cargos, coa burguesía local da época e tamén como, bueno, pois o que el facía tiña un impacto non sempre positivo, sino tamén esa cara pois negativa, non? Pero como era a burguesía da Gomera nos 80? O sea, era, tampouco debía ser moi extensa, non? Canta xente podía manexar a isla? Bueno, non era moi extensa, pero era unha illa de relativas desigualdades, non? Unha das cousas que se fala do podcast tamén, mira, outra anécdota, é as festas que facía Franco no náutico. O club náutico sempre se asocia, non, con esa clase alta, e ali en La Gomera, que é unha zona de campesiños, que é unha zona, bueno, de xente bastante de mariñeiros, pois ali, sin embargo, sí que se facían unhas grandes festas. Era pouca xente, pero era xente que manexaba o cotarro, pois iso, constructores, había un constructor moi famoso que tal, pois os médicos, digamos, os abogados, etcétera, sí que tiñan un pouco ese poder, por así decirlo, non? E nas festas de Franco Meloni chegou a estar, pois, Brigitte Nielsen, por exemplo, non? Que é actriz de Cobra ou de Rocky 4, estivo Estefanía de Mónaco, bueno, unha cantante, non sei se vos sona, supoño, bueno, que sí, da familia real de Mónaco, precisamente, estivo ali nas súas festas. Sí, sí. E, bueno... Sí que somos moito máis maiores que ti, sí. Claro que non sona a Carolina de Mónaco. No, Estefanía, perdón. Sí. Pois sí, pois quero decir, é unha persona que iso, que sí que atraía a illa, digamos, esa... Bueno, E esta xente que visitaba a illa o facía de xeito clandestino ou se enteraba, al final acababa enterándose media Europa de que viñan a Gomera de festa? Sí, non? A ver o seu colega Isto era totalmente aberto. Quero decir, as festas resonaban ali, a xente dicía, bueno, acordas destas festas, a xente intentaba escalar os muros do club náutico, dicíanme, porque a ver que famoso estaba ali. Moi interesante, a verdade, nese sentido, sí que manexaban, pois bueno, moito. Pois Franco Meloni nese sentido tiña era moi coñecido precisamente porque chamou moito a atención na illa nese aspecto. A mí xurdome a dúbida de toda esta xente que entrevistache, se moita xente das que falabas antes, que en moitas ocasións son profesións rotacionais, os abogados, os xuíces, os médicos que van un tempo e acaban marchando polo que sexa, porque lle toca unha residencia, se coñecísemos a moita xente que quedou namorada da illa e quedou ali ou non? Eu coñecín unha galega que aparece no podcast que foi traballar ao hospital neste caso e quedou ali, leva 40 anos vivindo 40, 30 vivindo ali en La Gomera. Sí que é certo que a xente polo xeral non o pasa moi ben, sí que adoita marchar. Por exemplo, o caso da miña parella, eu fun ali porque a miña parella estaba traballando ese ano e para ela personalmente fora duro porque unha illa onde non hai xente xoven, ao final non hai moitos servicios, todo moi limitado, ás 10 da noite non podes ir tomar unha caña, xa pechou todo. Está moi enfocada ao turismo, pois iso, dos senderistas, dos deportistas, pero non é un turismo nocturno, non? A min chegaban a decir que nos anos 80, sí, a xente de Tenerife viña a La Gomera a disfrutar da noite. Home, estaba Meloni organizando festas, vamos. Debería ter, claro, a mellor discoteca de todas. Claro. E como era esa discoteca? A única, vamos. Como era esa única discoteca Pois, para que fose tan potente? A ver, era pequeniña, agora é a escola de música, tiña 2 plantas. Agora é a escola de música. Agora é a escola de música. Bueno, ao final, discoteca, escola de música, Sí. E como era? Pois era pequeniña, pero estaba moi ben decorada, con moitas luces, tiña música moi pioneira. De feito, eles tamén me decían, non, que ali que nunca se escoitara, pois moita música de fora, chegaban moitos éxitos en discos nese momento, antes incluso que a Tenerife, non? Que nese sentido Franco Meloni tiña todo moi actualizado. Lembrade que na época na que nos di Aldara, a xente que era realmente melómana, o que facía en moitas ocasións era irse ao mellor a Londres, a tendas de vinilos a mercar discos e a traelos casi de maneira como se fosen de contrabando casi e entón eras pioneiro cando traías isto está soando agora mesmo en Camden Town. Ou tiñas un contacto ou algún familiar emigrado que che enviaba os discos sistemáticamente, isto que está soando aquí, entón envíocho.
era complicada a logística daquela E entón música. daquela nunha illa tan pequeniña, en clase tan claustrofóbica como pode ser a Gomera, un señor como Franco Meloni puxo unha discoteca que era tendencia en canto a máis de decoración e todo isto, e ambiente, En canto tamén a sobre todo música. a música, non? Sí, efectivamente. E era unha discoteca, ademais, onde se xuntaba todo o mundo. Cando digo todo o mundo, é todo o mundo, claro. Era única, e entonces... Se alguén saía de noite era Sí, sí, e de sair, decíame algunha xente, bueno, a veces saía, pero logo quedaba un pouco cortada porque me atopaba a miña nai. Claro, eso... Claro, pois ese tipo de cousas. Discoteca de pobo, eso está guai. Exacto. Sí, bueno. Estou pensando agora nos bares de copas que hai na illa de Ons, sabes? Que non hai Claro, outra claro, opción. claro. Pois sí. Acaba todo o mundo no mesmo sitio. E o restaurante, estamos falando dos dous negocios, en teoría, que parecía o máis legal que tiña este señor Franco Meloni na Gomera. Nun era a única discoteca que había, e outra puxo nun sitio no que, en teoría, como comentabas antes, era unha illa, en teoría, humilde, non? Un restaurante, digamos, de cocina de tendencia, de cocina boa, cara. Que tiña ese restaurante de Francesco Meloni? Pois mira, xa para empezar a arquitectura era espectacular, era nunha zona céntrica e tiña como tamén dúas plantas, un balcón, el puña música tamén moitas veces, moitas actuacións musicais dentro do restaurante e en ese sentido era un lugar como de referencia, non? E dicíame de feito que había unha especie de, bueno, como de altar, por así decirlo, de zona elevada, e a xente reservaba con meses de antelación esa mesa, pois cos gustos da época que o viran a ser visto, non? De Claro. eu teño poder para vir a este restaurante e concretamente a esta mesa onde todo o mundo me ve, non? E logo, pois, bueno, traía moitos platos de Italia, outros que non. Hai xente que me decía que era espectacular como fusionaba esa comida pois nova de fusión de diseño con outra, pois mira, un plato aquí de xamón e punto, un peixe da ría. Bueno, da ría, Sí, bueno. do mar dai. Entonces, como era esa mestura, non? El tiña, pois, chamáballe, por exemplo, era a tentación, creo que era un guiso de carne, chamáballe a tentación, pois había, tiña así como nomes extravagantes, non? Sí, sí. Que interesante. Canto tempo estiveches ali? Un mes, Un mes enteiro. sí. Un mes enteiro, é dicir, xa foi máis que unha viaxe normal dunha semana. Unha das cousas que reflicte, eu creo que moi ben, a serie dos Irmáns Coira de Jorge, de Pepe, bueno, hai máis autores, non? Pero que a serie de Hierro, esta especie de claustrofobia absoluta que che pode dar unha illa do estilo do Hierro. Non quero nin imaginar o que pode pasar na Gomera. Existe esa sensación cando levas un mes ali nunha illa tan pequeniña como esta? Para min personalmente non, en parte porque tiña este proxecto co cual eu quería, a min fixoseme curto, eu quería falar con tantos veciños como fose posible, e por outra banda a min gústame moitísimo o sendeirismo, gústame moitísimo o snorkel, gústame moito pois o tipo de turismo que faz nesta illa. Eu cando un día non me salía unha entrevista eu iba a camiñar. É unha illa que ten 22 km de diámetro, eu fixenlle 105 km camiñados e non repetín vamos, en ningún momento ruta. O sea, é barranco para arriba, barranco para baixo, o sea, espectacular. Entonces a mí non se me fixo agobiante. Agora ben, sí, a resposta é un sí como unha catedral, é unha illa que agobia, é unha illa que ten dúas carreteras, que ten 2 avións ao día, que ten 3 barcos ao día, que non, que tes 4 opcións, o que falábamos antes, que non podes tomar dunhas copas para Ainda a día de noite. hoxe ten pouca opción, entón. Sí, agora diría que, vamos, é que ten dous garitos que pechan as 11:30. Non sei, a mí facía má gracia que tiñan un 24 horas que abría a demanda. Que de 24 horas tiña pouco, non? Chamaba o timbre e abrían, non? Pero, claro. Home, eu creo que o que che pode dar un pouco máis de paz é saber que o mes que remata vas volver. O problema é a xente que non ten data de volta. Exacto. E ao final é un lugar, eu creo que o que máis agobia en ese sentido é o chismoseo, non? É ese rollo de como todo o mundo se coñece, porque todo o mundo, absolutamente todo o mundo se coñece, todo o mundo sabe onde vives, todo o mundo sabe no que traballas, o que fas, o que che gusta. Miña nai. Sí, é unha sensación de, bueno, de que casi parece que te tes que meter na casa se non queres que a xente fale de ti. Estar prácticamente. É moi, sí, bueno, non sei, a min sorprendeume moito a forma de ser de ali dos gomeros, que era moi de, bueno, ai, pois sabes o que me dixo non sei quen, que non sei cando, bueno, realmente un pouco como no rural en calquera parte, non?
de que ao final todo o mundo se coñece e de que ao final o tema de conversación é pois falar do resto do mundo, pero quizáis un pouco máis agresivo no momento no que non podes dicir collo o coche e marcho, porque non podes, porque hai auga, non? E dependes dunhas frecuencias moi limitantes. Cantos capítulos ten o podcast? 10 episodios. 10 episodios. Estrenase o cuarto mañá, precisamente que fala sobre a discoteca, Vale. e sale un cada semana, cada mércores. Vale, pois este podcast que fala sobre a peculiar aventura de Francesco Meloni, pai de Giorgia Meloni, a primeira ministra de Italia, está en todas as plataformas importantes ahora mesmo de podcast, verdade? En Spotify, en ebooks, en Audible, en Apple Podcast. Sí, E bueno, que sí que vos recomendamos que o escoitedes a partir de agora, e nos dedicaremos a segunda parte deste Lambóns de Viaxe capítulo 118 xa directamente a ver que hai de turismo na Gomera, como podemos facer para ir, que nos aconsella Aldara, porque estivo ali ao final un mes e ademais de investigar para o seu TCG, que despois acabou sendo un podcast super chulo, tamén, como dixo, fixo bastante turismo e camiñou todo o que puido. Será agora nuns minutiños. Antes, queremos ver que trae hoxe Dani. A ver se trae eso de Narcos IA ou Inarcos. Hai Escolle as mellores illas para narcotraficar. Veña, vamos, Dani. En Lambóns de Viaxe, Trebelladas na mochila, con Dani Portela. Veña, trebelladas, Dani. Con que hoxe? Hoxe imos falar dunha aplicación páxina web, as dúas cousas a vez, que se chama A Better Route Planner, o sea, un mellor planificador de rutas. Este programa é unha ferramenta imprescindible para quen teña coche eléctrico ou quen queira calcular como é viaxar, aínda que non o teña. O sea, eu fago esta ruta, poderei ter coche eléctrico, non poderei... Esta é a ferramenta definitiva para eso. Entón, os coches eléctricos adoitan ter os seus propios mapas, pero este está diseñado exclusivamente para a planificación de viaxes e de rutas de forma tremendamente específica. De inicio temos que darlle algún dato na aplicación, metes o destino como se fora un Google Maps normal e corriente. Pero a primeira vez que usamos este programa tenemos que dicirlle que coche temos con detalles variables como dentro do modelo que tipo de llantas temos ou con canta batería saímos ou con canta batería queremos chegar. Unha variable curiosa é que se nos pregunta se queremos facer menos paradas con tramos máis longos nas viaxes longas ou se queremos facer tramos pequenos con paradas moi longas. Elixes ti o que queres facer. Entón, tamén podes decir se queres ir a cargadores dependendo do tipo de enchufe ou, por exemplo, dependendo que contrato teñas ou con que compañía teñas unha suscripción, porque tes beneficios, pois tamén dis, no, mira, con esta compañía sí, con esta non. Unha vez dados estes datos, por exemplo, unha viaxe de Vigo a Sevilla pode saírnos, bota aí por 12 horas, pero dinos, estaríamos 10 en ruta e 2 horas cargando. Distíngueche vale. Eso perfectamente. Entón, esta aplicación é tan precisa que se lle dicemos que queremos parar pouco, en caso de que sexa necesario, diríache a aplicación: cuidado que vas demasiado rápido e coas opcións que colliches non vas chegar. Está guai. Logo, é tan precisa que diche a diferencia si eu quero cargar rápido, vou chegar antes ou non. E máis, en viaxes máis curtas que non temos que precisar en cargar, tamén che axuda a planificación. Entón hai veces que a ida faina por un lado e a volta por outro, porque hai menos costas ou hai menos, ou na versión de pago vai haber menos vento cando volvas. Entón vas a ter o vento. Ata ese punto, sí. Claro, aí está. Dache, aparte a previsión de tráfico, previsión de cantos cargadores vai haber en distintos cargadores para evitar... Agora disparo preguntas, si teño unhas cuantas dese estilo, vale? Vale, toma nota. E logo tamén, a versión de pago son só 50 euros o ano. Entón pode resolverche algún xustiño, vale. Pero xa vos digo, para quen teña coche eléctrico, case todo o mundo só coñece. Para que non ten coche eléctrico e cree
que é unha Está ferramenta moi decidindo, boa non? para saber se lle encaixa no Está seu decidindo. comportamento. Por exemplo, caso evidente, a Dani gustalle moito os coches eléctricos, está nun momento nun impasse no que máis tarde máis temprano vas ter un Bueno, coche eu eléctrico. quero pensar que todos vamos a Sí, facer iso. pero bueno, ti estás claramente, Sí. se eu fose o que visira as cookies, sei claramente que ti estás mirando cousas desas fijísimo. Sí. Cando ti fas unha ruta habitual que para ir para casa, a Camposancos, de Sí, Camposancos sí. a Santiago, eso é habitual. Sí. Entón, eso é útil cando estás decidindo de, bueno, entón que vou comprar un híbrido, vou comprar un eléctrico, Teño que colocar un cargador na casa na da casa miña ou non? nai. Aí é un caso tipo de quen lle pode interesar, como se chama a aplicación? A Better Route Planner, A Better Route abreviado Planner. como ABRP. Vale. Como se coñece. Pois ese é o típico caso. O seguinte é o que vou comentar, que en canto empeza o bo tempo o que sexa, bueno, que facemos esta fin de semana? Vamos aquí, vamos alá, e aí sí que tens que planificar. Polo momento, lamentablemente, é interesante mirar este tipo de aplicacións porque non en todos os sitios é interesante Claro. ir estudiado, non? Sí, Para non sí. atopar sorpresas A ver, se vas a ir a determinados sitios con coche eléctrico. Claro, coas novas legislacións casi vai ser casi imposible non atopar gasolineras sin enchufes. Sí, pero eu basicamente. entendo a xente que se sodes dos que tedes estrés cando empeza a baixar a agulla Claro. do combustible Sí. e dis, non vai haber gasolina, non vai haber gasolinera, eso posto na batería do coche eléctrico ten que ser terrible. A ver, depende da circunstancia. Ten en conta, por exemplo, que se chegas a un alto, cando chegues ao baixo, vas a ter máis batería. Porque a batería, según vas baixando, vai ser recargando. Entón, isto é un cambio de paradigma absoluto. Implica certos cambios de comportamento, pero, por exemplo, ti non fas unha ruta de 400 km co depósito de gasolina ao 10%. Sí. Bueno, pues pero sí que é posible, coche eléctrico. este escenario sí que creo que é moito máis posible que dúas persoas que van salir con un coche de combustible de gasoil e outro con un coche eléctrico, antes de sair un mire esta aplicación e vaya estudiadiño. Sí. Vale. Canto tempo leva desde o momento que dis, vale, vou ir ata San Andrés de Teixido? Canto de rápido é a aplicación? É inmediata. É inmediata, Sí, para sí, que che sí, diga sí. todo, non? Sí, sí, sí. Saca os datos inmediatamente e na versión de pagos, xa che digo, dependendo da temperatura que haxa, acumula todas E a as outra variables que interesante te imaginas. que se fixo bastante coñecido, bastante viral esas imaxes de aí uns días en Semana Santa de un montón de colas. No, un montón de colas, no. Unha cola agarrando Cuidado. por un cargador. Claro. Esta aplicación, diches tamén se hai moita xente cargando. Claro, é que a historia que nesa circunstancia pasou que todo o mundo quiso ir ao mesmo cargador. Porque na aplicación, dependendo do tipo de coche que teñas, ti podes ter, por exemplo, un Tesla e a xente quere utilizar os cargadores de Tesla. E alá foron todos. Os atascos eran con coches específicos desa marca. Entón, Pero esta aplicación non che dis se están tú ocupados ou imagínate non. que todos os coches queremos ir á mesma gasolinera un día saindo de Samil. Bueno, aí tes un atasco garantizado se vamos todos á mesma gasolinera. Unha cousa así, Sí, pero básicamente. non estou intentando que sexas o defensor dos cargadores, Ni sino de simplemente coña, se a bueno. aplicación que sí que che di canto número de cargadores hai nas distintas Sí. estacións, é capaz de dicirche canta xente hai cargando ou sei cola. Estima canta xente Vale. vai a ir, por exemplo, na túa volta, incluso. Guai. Porque di, se foron tantos, probablemente veñan tantos. E tal. Moi, Vale, moi interesante. Estamos xogando con estadísticas. Moi interesante. eh. Lembramos outra vez o nome da aplicación. A Better Route Planner. ABRP. Aplicación súper importante, fundamental, casi tanto como Google Maps ou como Waze, Sí, pero para a xente que estea pensando en interactuar en breve cos coches eléctricos. Sí? Sí. Moi ben, graciñas, Dani. De nada, boa noite. Lambóns de viaxe. Contanos a túa viaxe no noso Instagram @lambónsdeviaxe. Con petaceta en la casa, oye guaco, vamos a darle, yeah. Loca, loca, se pone fía, su mira cuando me toca, se loca y se nota, nota. Son sus besos de cicuta que colocan, se toca y me besa, rompe mil pedazos en mi cabeza, se quiere hacer la tonta con esa cara traviesa. La quiero un pompa para poder encajar las piezas, me sabe más que el último trago de cerveza. Mami, mami, esto es por ti, no quiero Grammy, que estás pa' mí, lo sé, mami, y yo pa' ti, estoy haciendo caso pa' volar de aquí, y es que mami, mami, esto es por ti, no quiero Grammy, que estás pa' mí, lo sé, mami,
hablar de aquí. Kimbara, kimbara, kimba, kim, bam, bam. Bam, bam. Vamos a darle. Pois co tema Mami de Petaceta, tamén Tamén Canaria. Claro, aquí do pouquiño que preparamos é a música. O resto vai todo así como vai. Pois con esa parte vamos a ir nesta segunda fase do programa un pouco xa comentarvos as claves por si algún momento queredes ir á Gomera, ver que podedes ver, como se pode facer turismo. Así que imos cos tips, coas pistas máis habituais. Primeiro, conexións. Como se pode chegar ou sair da Gomera neste momento? Pois mira, difícil e caro. Sí, a ver, contanos. Temos que viaxar a Tenerife. O aeroporto máis cercano sería Tenerife Sur, que hai volos moi baratos con Ryanair, especialmente en temporada baixa. Eu fun por 15 euros e de volta. É dicir, pode ser moi barato ou moi caro, xa sabemos, non? Como funcionan as aerolíneas. E logo, dende ali, un avión a La Gomera é bastante caro porque está pensado para os residentes das Illas Canarias que teñen un desconto bastante grande. Entonces, un viaxe en avión pode salir a 100 euros dende Tenerife a La Gomera, que son, que 50 minutos, nin iso, claro. 20 minutos. Eu collín o barco. Dende Los Cristianos, custoume 40 euros cada viaxe. De feito, eu collino no Black Friday e foron 20. O sea, pois 20 ida, 20 volta. Son 50 minutos. Tamén o barco tamén tarda 50 minutos? Sí. O mesmo que o avión? O avión non sei se tardará incluso menos. Sei son 15 minutos, pero entre embarcar e tal. Claro. E cantas conexións hai ao día máis ou menos se queres entrar ou sair da illa? Pois son 3 por barco, se non me falla a cabeza. Depende, hai 2 compañías, Armas e Fred Olsen. Entón hai que ver aí os horarios. Creo que cada compañía ten 3 cada unha ou 4, pero en horarios prácticamente iguais. O sea, ostras, duple. Sí, un pouco raro. Un pouco raro, a verdad, sí, non? Sí. E as dúas operan por internet, se queremos miralo, podes sacar o billete por internet, é totalmente actualizado todo, non? Efectivamente. De feito, moita xente incluso leva o coche, non? O coche de alugueiro que colle en Tenerife e xa o leva para La Gomera. Cando alquilas, eso sábelo, se alugas un coche en Tenerife podes leválo a outra illa ou non? Sí que podes, porque todos os barcos son ferries, pero non sei canto custa, sei que é máis caro, iso sen dúbida. Si que é máis caro sacar o coche da illa. Sí, claro. De Tenerife, vale, como noutros sitios. Non digo si a compañía de renting te permite, porque hai veces que non te permite sair das illas, o sea que por eso preguntas. Sí, eu, a ver, un día alugamos un coche, eu dentro de La Gomera movinme moito en autostop, que funciona moi ben, son 2 carreteras, poste aí, sabes que os coches suben e baixan. Eu recomendo moito, moverse en autostop por La Gomera, vamos, funciona moi ben, case sempre te colle xente local, e ademais está moi guai para facer para establecer contactos tamén, claro. No, e logo que moitas rutas de sendeirismo se lle mola iso a nosa audiencia, pois está moi guai non facer as circulares, pois camiñar dun punto a outro e que te recollan ao volver, quero decir. Claro. E pasan moitos coches polas dúas estradas que hai ou non? Sí, pasan bastantes. Cando o sol se pon, aí xa non. Aí xa desaparece, sí, hai que darse presa. Pero a mí funcionoume moi ben. E sendo unha illa montañosa, ponse o sol moi cedo, porque sabedes que cando hai unha illa montañosa e te pilla no medio do val, igual ás 6 da tarde quedas sin luz. Sí, bueno, certo é, se te metes nun val, sí. Tamén che digo, a maior parte das rutas son cresteando, digamos, por arriba. Sí, o sea, non as distancias non son tan longas como para que te quedes tirado. E tamén che vou dicir unha cousa, se te quedas tirado, se levas saco e tenda de campaña, podes dormir onde queiras. No, claro, porque a temperatura é canaria. A temperatura é ideal, hai moitísimas covas, quero decir, son sitios tan agrestes que os pastores ían ás montañas co seu gando ali e quedaban a dormir nas covas, porque é un tipo de pedra que se erosiona moi fácil, hai moitas covas naturais ou artificiais e con camas esculpidas na propia rocha dos pastores. O sea, Petra está sobrevalorado comparado con a Gomera. Que guai. Sí. Vale, hai 20.000 persoas que viven ali e poden sair, como dicíamos, coas dúas compañías de ferry que teñen unhas 3 ou 4 frecuencias ao día e aparte en competencia absoluta en horarios, e con avión que hai un par de voos ao día. Sí, creo que hacia Tenerife hai un par de voos. Non sabes se hai hacia Gran Canaria directamente? Supoño que tamén, vale. Sí. Vale. Bueno, unha das cousas que pos aquí que nos dis que hai que ver sí ou sí en Na Gomera son os barrancos. Sí, vamos, a min alucináronme. O sea, o que falábamos antes do silbo é que ten sentido que se crease ali. O sea, é
é unha natureza que é tan espectacular, tan agreste, non? É uns barrancos tan empinados que bueno, escoitas moitas cabras cando camiñas, pero non sabes discernir se están diante túa ou ao outro lado do barranco. O sea, hai un eco constante, os cans ladraban e o seu propio eco ali, eso era unha barbaridade. E en ese sentido as paisaxes son espectaculares. Uns barrancos, bueno, se alguén nos mira poder ver nas fotos, é espectacular. Hai roques que son pois rocas xigantescas de centos de metros que xurdiron cara arriba, que son impoñentes. En ese sentido é vayas onde vayas hai miradores, todo o tempo son vistas e bueno, é moi agradecida a illa. Outra das cousas que parecen máxicas polo que comentabas antes de comezar o programa son os cantís. Tamén, é que os cantís é unha olla Podemos ir que nomeando, remata... por exemplo, barrancos aquí Imada e Benchijigua. Sí, foron os meus favoritos. Hai unha ruta que fai os dous barrancos, Imada e Benchijigua, é bastante potente, hai que estar en forma, pero a min encantoume, que foi unha sensación de, bueno, de caer o baleiro, que é espectacular, non? Tamén... E os cantís, cales recomendas? Pois mira, a min gustoume moito a cidade, bueno, o poblito de Valle Gran Rei, que é un pobo metido aí entre dous acantilados espectaculares, é máxico. Gustoume moito a igrexa da Guadalupe, que é unha igrexa que está ali tamén metida encaixonada entre uns cantís, e logo pois unha ruta que é Cuevas Blancas. A min flipoume, un poboado abandonado que para chegar ali pois hai que ir polos barrancos precisamente e desembocas nun cantil que parece que caes a auga, non? A mí encantoume. Caen directamente así, de xeito abrupto contra a auga. En plano. En plano, como se alguén collera un coitelo e xera a tomar por saco a montaña. Eu flipei. Valle Gran Rei, dis tamén. Valle Gran Rei. Gran Rei. Bonito nome. É que hai xente que viaxa horas e horas para ver ese tipo de paisaxes. Para ir ao Prikestolen aí en Noruega. Estaba pensando niso. E non me pagou a pena porque estiven pasando fatal, porque estaba rodeado de adolescentes facendo tonterías no borde e decías que aquí Isto é o que non vai pasar na Gomera, verdade? Hai moi pouca xente. Hai moi pouquiña xente. Se queres xente. paisaxes espectaculares e estar só, é un bo sitio para que ten un bo equilibrio entre as dúas cousas, non? Sí, totalmente. O sea, ali hai o turista é alemán ou é inglés, e hai xente que lle gusta moito o senderismo. Merkel, por exemplo, veraneou ali, sendo moi xoven ela, porque Merkel de xoven era hippie, e a La Gomera van moitos hippies, chamase a Meca dos hippies. Valle Gran Rei precisamente é unha zona onde, bueno, ali unhas postas de sol espectaculares, e todas as postas de sol pois van un montón de hippies pois con lume, poñense a bailar con tambores. Pero ti viches eso? Sí. Estiveches nunha festa desa hippie con tambores e con lumes? Sí, pillounos ali, estábamos na praia tomando unha cervexa e de repente pois apareceron e tal e contaron. Pero identificas se non eres hippie? Sinalan checo dedo? No. Ali hai todo, pero sí que me sorprendeu que hai unha comunidade hippie moi forte e de feito moita xente queda a dormir na praia, non? Tamén na praia hai moitas construccións como de pedras para protexerse do vento, así en forma como un castro galego, pois moitas formadas ali, pero bueno. Porque toda a illa ten moito vento. Ten bastante vento, sí, en todas as partes da illa. Sí. Pero iso, que a xente se mete ali dentro e queda a dormir. A min... Cando estaba facendo un pouco a reportaxe de fotos para facer a Gomera, había unha cousa que sí que non agardaba. Eu particularmente non estiven na Gomera, sei que estiven nas Canarias varias veces, pero efectivamente ao final está máis lonxe do que parece en tempo, e nunca fun a Gomera, e sí que me esperaba case todo o que estás comentando, pero non esperaba que houvese unha zona frondosa, casi selvática dentro da illa. Sí, o Garajonai é o que distingue a illa, digamos, non? A mí non me sorprendeu tanto, direi, porque o ser galega, pois home, tanto verde non me sorprende, non? Pero sí que os canarios é o que máis les gusta, protexeno moitísimo, ao final o cumio da illa sempre está nublado, sempre. E ti meteste co bus ali, flipante, ti estás sudando en San Sebastián de la Gomera e de repente colles un bus en media hora, tens que poñer 4 chaquetas e un anorak e está chovendo en horizontal, non? Hai unha néboa moi mesta e chove, pero chove en horizontal, por iso está moi verde, moi húmido, e ti estás camiñando polo Garajonai e sempre gotea, sempre está goteando e dis, pero que, non sei, é tamén moi máxico, non? E teñen aí unhas fervenzas, o cedro é a fervenza así máis famosa que teñen, e está moi ben, é unha cousa que non teñen o resto das illas, non? Sempre se di que La Palma e La Gomera son as illas verdes de Canarias. E a capital, que ten que ver a capital?
Pois mira, a capital, se nos gusta a natureza, é o que eu menos recomendaría, non? Nese sentido, eu centreime ali porque era onde estaba Franco Meloni, ali me quedei, pero sí que non a recomendo tanto como Valle Gran Rei, como Valle Hermoso, como Agulo, que son os outros sitios, os outros puebliños, digamos, de La Gomera, que son espectaculares. Agulo é un dos pueblos máis bonitos de España, de feito. E en San Sebastián o que ten, bueno, pois é máis vida local, digamos, podes ver un pouco como vive a xente ali. 20.000 persoas, dicíamos antes, non? Na capital Na capital 6.000. 6.000, 6.000. O tamaño de Vedra. Claro. Pero bueno, é bonita, ten esa arquitectura canaria, non? Como indiana, digamos. Uns patios moi bonitos, bueno, é moi chula, ten dúas praias que son moi lindas e nunha delas hai unha antorcha olímpica, porque ali pois veu precisamente a antorcha olímpica nos anos, isto xa non sei, nos anos 80 tamén ou 70, nuns xogos olímpicos pois decidiron plantar aí unha antorcha olímpica. Bueno, falando de praias, se tes que recomendar dúas praias de ali que sexan importantes para ti despois de pasar un mes ali, cales dirías? Pois a min gustoume moito a playa del Inglés, que está en Valle Gran Rei, que precisamente pois unha praia espectacular cun cantil, vamos, gigantesco. E logo, por exemplo, a praia de Arguamul é moi difícil de chegar, levounos como unha hora dende o centro da illa solo serpentear por esa carretera para baixo para chegar a esta praia que estaba completamente deserta. Polo camiño atopamos un Buda, unha escultura dun Buda. Unha escultura dun Buda. Unha escultura xigante, bueno, xigante, non sei, me sacaría unha cabeza dun Buda. Tamaño real. Sí, dun alemán que mercou ali unha casa e quixo traer o Buda e no camiño o camión non pasou e deixaron ali. Oh, que guai. Non foron Como as capaces. orquestas. Sí. Que guai. E, Falas bueno, tamén, ademais, a praia do Cabrito é algunha destas, non? Sí, no, bueno, claro, cerca de San Sebastián está a praia da Guancha, unha praia moi bonita, onde, por certo, Franco Meloni pois tivo un asunto delicado coas drogas que, bueno, que toca tamén no podcast porque, bueno, ali casi o pillan, non? Pero, bueno, todo o mundo sabe que aí, bueno, pasaron cousas, digamos, e ele escapou polos pelos. E ao lado da Guancha hai outra praia que se chama El Cabrito, que é inaccesible, non podes chegar máis que con barco. E ali hai un hotel, a día de hoxe hai un hotel, bueno, de super ricos que bueno, van ali tal. Pero este sitio antes era unha residencia artística duns mormóns. E nesta residencia artística, bueno, pues Otto Muel, que era o líder do movimento expresionista, creo que se chamaba, pois, bueno, facía barbaridades en nombre da arte, ataba os seus modelos, bueno, era un sitio onde traían xóvenes para facer arte e de repente, pois, acababan traficando con eles, tiñan mulleres, bueno, vendían bebés, era un sitio turbio, cunha historia moi turbia. Tamén falamos diso no podcast, de feito, porque é un lugar que é unha praia completamente inaccesible onde, bueno, ten un pasado. O sea, podes entrar, logo era máis difícil salir. Logo era máis ¿no? difícil salir, sí, moi forte esa historia. E un último consello para rematar, sabes aconsellarnos algo de si de oferta hosteleira que hai ou non, porque en lugares destes moitas ocasións que é complicado ir. A ver, agora temos así o parador nacional como do máis bonito e o náutico, que xa non é tan elitista como na época de San Sebastián. Son lugares con uns miradores espectaculares. O náutico de San Sebastián é un edificio metido nunha cova. Podes tomar un cóctel dentro dunha cova, pecha pronto, pero está moi guai. Si, bueno, eu diría, despois o restaurante del Cedro, un restaurante de comida que fan ali pois ao lado da cascada, que hai que chegar andando. Tamén non comín, pero sempre os recomendan como que hai que ir ali para probar pois auténtica comida gomera, e dali hai que probar o almogrote. Eu quedei encantada. É unha pasta de queixo con pementa, non che sei explicar, pero é a cousa máis deliciosa do mundo para facer unhas tostadas. Queda anotado, Sí. A verdad que gustoume o programa, pareceume atractivo a Gomera, seguramente irei, e en nada vou acabar de escoitar capítulo a capítulo todo o que pase no teu podcast, Aldara. Aldara, moitísimas gracias por estar aquí connosco, por contarnos esa historia fantástica do pai da primeira ministra italiana e como foi a súa aventura na Gomera, unha illa que entre ventas de bebés,
antorchas, budas polos camiños, zonas puramente de hippies e artes expresionistas, agocha un destino realmente atractivo. Mil gracias, ata a próxima. A vos. Graciñas, Dani. Boa noite. E a todos vos lamonciños, graciñas por estardes aí unha semana máis. Vémonos e escoitámonos en 7 días aquí en Lambos de Viaxe, na Radio Galega. Adeus.